Máis transparencia e máis participación social nas administracións públicas. Así entenden os partidarios dun goberno aberto o futuro da democracia. Permite unos mecanismos de participar y de opinar sobre lo que se está haciendo y unas vías, además, muy rápidas. En apertura deste proceso, o avance das novas tecnoloxías é clave. La tecnología permite estas vías rápidas de poner tu opinión, de compartir intereses, de compartir temas, de crear comunidades. De todo isto, expertos na materia debaten ata o venres no Pazo de San Marcos, no que é o primeiro seminario de goberno aberto na provincia de Lugo, que organizan Deputación e Universidade de Santiago de Compostela. Incorporar a todo o mundo, e cando digo todo o mundo, incorporar universalmente, non xeneracionalmente, senón decididamente universalmente, os avances digitais, a revolución en relación á administración cidadanía, a revolución do modelo de xestión pública. É que a de Lugo é a primeira deputación en España que contará con presupostos participativos para o 2015. O presidente da institución provincial adiantou no arranque do seminario que se enviaron máis de 1000 cartas a asociacións da provincia, emplazándolles a reunións para comezar a escoitar as súas propostas. Estamos noutro momento, é outra sociedade que nos toca vivir, e os novos retos son estes retos, non? De que a levanza da res pública afecta a todos, e non solamente os políticos. Ademais, o organismo provincial puxo en marcha outras iniciativas, como un portal digital de información entre concellos e a administración provincial ou a separación dos políticos das mesas de contratación.